tiburón, el tiburón. Ahí está. Ahí está. Se la llevó el tiburón. No pare, sigue, sigue, no pare, sigue, sigue, no pare, sigue, sigue, no pare, sigue, sigue. Mamá, mamá, unha festa o primeiro día. Unha rei, fillo. De que non podes respetarme nin un só día. Hai xente por aí tirada. Ah, non será para tanto. Como que non? Co frío que fai, poden morrer. E máis, ti mesma podes morrer. Ai, Pedriño, estás ben, fillo. Pareces tenso. Queres que che dea unha masaxiña? Gustaríame. Gustaríame chegar un día a casa e que miña nai me estivera agardando co almorzo preparado. Ei, Pedro, mira que xa está case listo o almorzo, Mellor non che falo, xa. Non nos pagues con el que non tenga culpa de nada. Pero Pedro, que pasa? Estás enfadado? Non, non está enfadado. Non. Pues claro que estou enfadado. Págoche para que coides de miña nai, non para que lle montes unha festa. Pero... Unha reifa. Nin rei nin reifa. E toda a xente esta que vai a marchado, xa. Pareceme ben. Pero Facundo queda. E que é Facundo? Este señor. Os días, filliño. Pensa que é o seu fillo. É que ainda está un pouquiño colocado. Pero vamos a ver, ninguén me toma en serio nesta casa. Ai, Pedriño, eu vou almorzar calquera cousa e xa marcho para a cama que caio co sono. Sí, mira, de feito, Pizza especial para unha muller con resaca. E para Pedriño, o home da casa, un almorzo happy. Smile. Non te gusta? E ketchup con, bueno... Puxo límites ou mor, quen vai amañar a situación? Alternativa e acción do superheroe de ficción. Peter Brandon, Peter Brandon. Rapaces. Home, Peter Brandon. ¿Qué tal? ¿Cómo estás, Peter? Ben. Tens dous vellos tirados aí fora. Sí, pero non é o que parece. Xa, pero que é o que parece? Bueno, da igual. Mira, viñamos che traer un regaliño. Sí, ah, un regaliño. Dúas invitacións para o mestre Mateo. Os premios da academia. Sí, señor, son como os Goya galegos. A ver, non lle chame os Goya galego, que eso é facerlle perder caché. Bueno, pois será como aos Oscars daqui. Da igual. Miña nai acaba de voltar pa casa e isto é un puto percal. Eu así non podo ir a ningures. Home, pero leva a ela, tes dúas invitacións. Que é máis bonito que un fillo leve a súa nai a unha gala. No, iso sí que non. Home, non sei, pregunta, xa verás como lle fai ilusión. Xame, sí. Pedro! Fillo, como poño Netflix na tele? Bos días, señora. Tauriñán. Hola, Joaciño. Mamá, vaite pa dentro. A ver, pois parece un cacho de pan, Sí, cacho. E cantos anos dis que ten dona aí, Pedro? Touri.
Xa, onde vou con ela? Bueno, non será para tanto, digo eu, non? Pois isto eu creo que é boa idea do mestre Mateo, sabes? Mira, graciñas por animarme, pero... Pero, ves? Xa sabía eu que ia haber un pero. Pero é normal que este así desanimado, normal, pero para iso estamos nos aquí, para animarte, para que te veñas arriba, joder. Mira, Pedro, sentímonos culpables. Bueno, como sentímonos culpables? Culpables sinto meu. Ti non querías nin vir, así pero que agora... Pero que me delatas? De que te vas colgar medallas agora? Se te importaba unha merda, se Pedro estaba ben. Pues claro que me importaba unha merda, pero que agora síntome ben. Síntome ben eu, síntese ben Pedro, iso é importante, que Pedro se sinta ben. Da igual, mira, por pena non o fagades, vale? Por pena non, que nos encanta nos Peter Brandon, sí, moito máis do que esperábamos. Joder, en serio, gustamos Peter Brandon. Sí, joder, sí. Tens un material carayudo, de puta madre. Sí, sí, unha cousa, tampouco ximos mentir. Hai que darlle unha volta. Sí, claro, vale, pero poca cousa, hai que rodarlo, hai que pulir aí, que guai, joder, puta madre, tío. Que? Cales son as túas metas como Peter Brandon? Joder, pois fazer un late night, como os americanos. Sí, señor, pois é unha gran idea. O show de Peter Brandon. Ua, titulazo, xa estou vendo. Xa, malo que eu non teño nin cartos, nin contactos, nin nada. Non é o problema, por iso tens que ir aos mestre Mateo. Iso é, o que pensas, que ti és o único que ten sueños imposibles? Non. Eu e máis este señor queremos facer unha película. Sí, señor, unha comedia galega. Sabes, e sabes por que non se fan comedias galegas? Por que? Bueno, porque ninguén as ve. Non, porque hai que arriscar, e para arriscar fan falta pasta, cartos, fan falta cartos. E para ter cartos fai falta un bo produtor. E onde están os produtores todos en Galicia, onde se xuntan? Onde están os mestre Mateo? ¡Ah, pum! Sí, claro, daquela estuvo convidado os mestre Mateo. Claro, sí, tío, tens dúas invitacións. Vale, hostia, tío, pues, moitísimas gracias. Veña, tío, veña. E ponte guapo, sí. E leva a tua nai, Vale, vale. Joder, graciñas, tío, gracias. Chao. Podo ir, Pedro. Veña, déxame ir contigo. Sí, se cadra é mellor que veña o capitán youtuber. Bueno, que teño unha charla no Hobbycom. Mira, teño dúas entradas e teño que levar a miña nai, así que o cupo de tarados xa está coberto. Veña, Pedro, non sei xa así. Teño moito que facer. E ademais, a miña carreira está en xogo. Coidado, Travolta, coidado, que somos mestre Mateo, non somos Oscars, nin os BAFTA, nin os César. Xa, e ti estás convidada? Veña, tío, mira, teño un trase carayudo, noviño do trinque, no seu envoltorio orixinal, por favor. Que non, ademais, acaba de chegar Clara e está agobiada, bueno, levar a ela. Ah, ou sexa, Clara sí e eu non. Clara ten peitos, Víctor. Ah, e iso? E iso, Pedro? Pois mira, Pedro, mira, eu tamén podo ter peitos, mira. Víctor, que é tan baixo, home. Podemos ver acá os mestre Mateo aquí, os dous, está? Que somos, mestre Mateo? Odio dicilo, pero son como os Goya, galegos. Ah, soa divertido. Sí, máis que unha noite de gripe e menos que unha de cumpleanos. Máis que unha noite de diarrea? Buah, iso é insuperable. A ver, xa sei que unha noite con Peter Brandon e familia non é un plan ideal, pero... Unha noite con Peter Brandon non soa moi alá, non. Xa, tampouco podo obligarte. Podes dicir que non. E quedar facendo o mismo que faz todas as noites no teliño dos teus pais. Sí, sempre podo pasar a noite dormindo unha hora en cada habitación. Ah, é un plan carayudo. Pois non se fale máis. Vale, entón non te recollo as oito. Eu non estarei lista as oito para ir aos Goya Galegos. Moi ben. Perfecto. Unha gala de cine. Que pasada. Se por pasada entendes un grupo de xente que se cree mellor do que é, pois sí, é unha pasada. Mamá, agora non, por favor. É verdade, fillo. Isto non é Hollywood. Bueno, pero é divertido finxilo por un día. Divertido non é. As galas son longuísimas e non teñen graza ningunha. Se cadra preferías unha festa de vellos, verdade? É unha raid. Bueno, que seguro que hai algunha estrela que che gustaría ver. Os que me gustan están todos mortos. ¡Mortos de ganas de ver os mestre Mateo! Casi nos matar do susto, tío. A comedia vendo drama, non? Ti dilo sempre. O drama vai ser ter que camiñar con estes tacóns. Se seguimos vivas, despois douche unhas tiritas. Imos buscar a barra. Veña, imos. Veña, Pedro. Ti necesitas alguén que te anime. Unha persoa da túa confianza ao teu lado para poder chegar ben lonxe. Que non temos entrada para ti, non podes vir.
É máis, vas quedar no coche. Toma as chaves, aquí tes. Pedro. Pedro, non me fagas isto. Pedro. Madriña, canta xente, canta. Tranquilo, tranquilo. Aí estás, ¿eh? Como ves? Estou moi nervioso. Ainda por arriba, Víctor quedou fora. Non te preocupes por Víctor agora. Aí. Mira, unha cosa moi sinxela. Fíxate, os da dereita están todos intentando disimular que non lles importa perder, entendes? Vale. Mira, e os da esquerda son os invisibles. Ninguén sabe quen son, pero eses son os que manexan os billetes no sector. Xa, como sei quen é quen? Tanto ten. Improvisa, es cómico. Claro, ti contalles uns chistiños, calquer cousa, e despois xa deixas que as cervezas e o viño fagan o resto. Xa verás, é fácil. Xa, chistes, cerveza e viño. Sí, eso é. Pero unha cousa sí. Importante. Os protagonistas son eles sempre, vale? Pois veña, a por eles, vamos. Vale, vamos. Que pasa? Que tal? Hola. Non... Que? Peter Brandon. Sí. Non o podo creer. Son superfan teu, dos teus programas. Xa, xa? Sí. De cal? De todos. Ah, de todos os programas. Todos. Teñes todos grabados en VHS. Grabados en VHS? Iso roza a violación. Ay, non te cargues a miña fantasía. A ver, onde está a miña nai? Mexando. Cazou unha botella de champán e ímola a beber fora. Miluca é a xefa, eh? Eu chamo a Miluca. Sacou unha foto con Tosar e tocou o paquete. Que? Di que ten unha boa ferramenta. Non lle rías as grazas, porque é peor. Veña, se a tua nai é cara ayuda. Ven con nos, anda. Non podo. Teño que aproveitar o tempo. Sabes quen é Martín Ojeda? Pois non, nin idea. É o Rei Midas do audiovisual galego. Está hoxe aquí? Sí. E o que con esperas para ir falar con él? É que non sei que dicirlle. El caga premios. E vou eu ali ca miña merda de Peter Brandon. Que lle fodan os premios, non valen para nada. Xa. E ti non vas coa merda de Peter Brandon. Ti és Peter Brandon. Xa. É certo, eu son Peter Brandon. Sí. E como ten o carallo Peter Brandon? Non sei, tamaño estándar. Grande, joder. Ah, grande. Ten sí. O gran carallo. Sí, o gran carallo, sí. Pois veña. Peter Brandon, sí. Vai falar con ele. Moita merda. Sí. Ou, como era? Rompo un pé. Colle un herpes, non sei, vai para lá, veña. Bo. O Garro Barullo era un programa. Eu sempre quixen ser Antón Santos. Mira, está clariña. Este é Nemo. Espera. Coñeces esta xente? Claro. Son do documental do meu fillo. Quedes un pouco. Esta noite promete. Bota aquí. Mais! Chin, chin, chin. Chin, chin. Me encanta. ¿Es una idea cojonuda o no es una idea cojonuda? Sí, está bien. Una comedia en Galicia, es genial. Además, ahora es el momento, porque está muy de moda todo esto, los ocho apellidos vascos y estas cosas. Le gusta mucho. Sí, pero debías cambiar a movida, ¿sabes? Para salir de ese cliché, ¿no? No, pero por eso está aquí Albertito, por eso os lo he traído. Este es un crack, esto es un figura. Es el mejor en cine independiente. Díselo, Albertito, ¿sí o no? Sí. Pensé que eso es un equipo de hostia, tío. ¿Qué coño equipo? ¿Tú tienes algún Mateo? No, ¿verdad? Yo tengo 5. Bueno, os premios ya sabemos cómo son. ¿Cómo son los premios? Son cojonudos, son geniais. Sí. Venga, un brindis por los premios. Eso es. Muy bien, me encanta Pedro, eres un tío como yo, un tío alegre. Sí, yo soy mucho da comedia. Eso que me contabas antes, de Peter, Roger, Randall... Peter Brandon. Sí. Es muy gracioso, pero sí. No sé nada, ¿no? Me pasa un poco lo mismo contigo, que yo ya te veo y me deshuevo, ¿verdad? Tiene eso, tiene... ¿Cómo? Magnetismo. Sí, sí. Tú ya antes de abrir la boca te quedas con la gente. De aquella vez de posibilidades de venderlo, sí.
¿Ves? Pedro es de los míos. Pedro entiende. A ver si se te pega algo, Albertito. Oportunidad de negocio. Muy bien. Bueno, a ver, os pregunto por si... No. Tú pregunta. Pregunta sin miedo, que en esta vida hay que ser lanzado. Eso me lo enseño que respeta. Bueno, vamos a ver. Tú quieres que ponga pasta en Peter Brandon, ¿no? Sí, para mí sería una honra trabajar contigo. No me lamas el culo, no hagas eso otra vez, por favor, te lo pido. Vamos a ver, tú necesitas pasta y yo puedo conseguírtela. Lo que pasa es que aquí no gané yo 5 Mateos dándole dinero a aquel primero que pasa. Si no, Albertito ya tendría uno. ¿O no, jodido? ¿Eh? Bueno, pero vale, puedes mirar un show dos meus y ves cómo funciona en directo. Tengo un show cojonudo, ¿eh? Sí, sí. Un bocata de cardinal, espectacular, ¿eh? Sí, y, sí, y, sí. Y sí, si no te gusta, pues devolvemos estos cartos, ¿eh? Como no corte inglés. No, estaba pensando una cosa. ¿Por qué no ahora? Ahora, aquí diante. En el escenario, en esta gala. No, pero que no me estoy convidado. Bueno, pero eso lo arreglamos un momento, no hay problema, no os preocupéis. No, pero no hace falta. Que sí, que hablo con el realizador, que es amigo mío, llevamos a los chavales al mismo colegio. Pero que yo creo que ahora eso no se va a poder hacer, ¿eh? No... Coño, que os digo que no hay problema, además uno de los premios lo doy yo. Así que subes en mi lugar y punto. Ya, pero que igual o me usó ahora no encaixa bien aquí. No. Vamos a ver, Pedro, mira, me gusta la gente como tú porque me recuerda a mí, ¿vale? Y si me conozco bien, me gusta el riesgo. Sí, a mí también. Peter Brandon es muy arriscado. Bueno, sí. Pues dejas atrás a Pedro Brandariz y te metes en la piel de Peter Brandon, ¿vale? Vale, Peter Brandon, venga, un brindis por Peter Brandon. Brandon. Venga, vale. Sí. Ahora te pedimos algo, Albertito. Sí, sí. Soy esa hostia, de verdad. Ainda no comenzó la gala y ya rematamos una botella de champán. Tienes que ir cogiendo ritmo. En Alemania esto no es nada. Bueno, pero los alemanes juegan en otra liga. Allí todo más grande. Cervexas máis grandes, salchichas máis grandes... Xenocidios máis grandes... Para esa manga. Tens razón. Pode haber algún xudeu por aquí. Esa xente está en todas partes. Miluquita, xa non queda champán. Pois este sitio é enorme. E sabedes que? Descubrín onde guardan os pinchos. No. Viva a nai de Pedro Brandariz. Ollo, que como te cancen, Pedro vai te matar, eh? É quen se vai enterar. Son o Robin Hood do cine galego. Non queda champán. E a gala está a piques de comezar. Se cadra, temos que ir entrar. Ou... podemos darlle caña a isto. Ti sí que sabes. Ese me quedo en blanco, que? Te quedas en blanco, lees os nominados que veñen no papel. Mira, é mellor dicir que non podo, que estou indisposto, e xa está. A ver, tranquilidade. Peter, non te poñas melodramático, vale? Tranquilidade. Sí, contalles un chiste de algún famoso. Iso funciona sempre. Sempre galloso. Un de galloso, e aí pétala, seguro. Pero a ver, se fago o que fan todos daquela, de que vale? Ui, que carallo. Vamos a ver, mira, o importante de todo, ti fai o que queiras. O importante é sair vivo dai, vale? Ti falle caso a él, que presentou un par de mestres Mateos. Que che pasa, ti? Que pasa? Que o dices así cunha maneira que estás en vexa ou que? Non estás en vexa, o payas! Estás sempre co mismo. Tomar polo saco. Que te mostareo que en vexa. Joder! Xa está. Tranquilo, bueno. Pite, tranquilo. Sí, sí. Que sabes? Sabes que? Vou fazer algo arriscado. Vou fazer algo arriscado. Sí. Vou fazer algo arriscado. A peor noite da historia, amigos. Levo 2 horas aquí. Pero xa teño o plan perfecto. Vou facer un presa break. Busquei os planos do recinto en Google. Sei por onde entrar. O malo é a seguridade. Hai 4 tipos en cada porta. E teño que distraelos a todos. Pero xa sei como, joder. Vou entrar espido. Eu o que quero pintar. Pode que pareza unha tontería, pero sempre quixen ser artista. O único momento no que me sinto libre é pintando. Pois pinta, filla. Non teñas medo? Xa, pero diso non se vive, miluca. Ti tens que facer o que che faga sentir libre. Non é tan doado. Aí falaches. Por exemplo, miña nai máis eu sempre vemos o Club da Comedia. A ela encántalle. Eu sempre quixen chegar a presentalo, por iso son cómico, pero... ás veces non estou seguro de ser o que quero. Xa, tes dúbidas. Como a calquera rapaz de 20 e tantos. Ou como a calquera muller de 40. Vos aínda tedes tempo. Tamén. Eu xa non tanto.
E o pouco que me queda quero pasalo con Pedro. Vaya lúa, eh? Sí, está bonita, sí. Bueno, esto es muy sencillo. Sales al escenario, sonríes, cuentas un par de chistes, jiji, jaja, entregas el premio y a correr. Ahora te voy a pedir una cosa. No me hagas nada reivindicativo ni mierdas de esas. No me jodas. Nada, no te preocupes. No te preocupes. Vale, me ha dicho realización que tienes 3 minutos. ¿3 minutos? Sí, 3 minutos para hacer lo que tú quieras. 3 minutos para hacerle un bucaque al público de humor. 3 minutos para que yo me deshueve de risa y me convenzas de que Peter Brandon es la mujer de mi vida. Sí, sí. 3 minutos. 3 minutos. Vale, ¿tú puedes hacer esto o no puedes? Sí, puedo con esto. Estoy preparado. Venga, vale, pues no me decepciones, Pedrito. Sí. Vamos allá, rock and roll. Tres minutos. Unha botella de auga, artista. Pero que faz aquí? Rematar un plan perfecto, tío. Xa, e esa roupa? Non o queiras saber, Pedro, créeme. Fódeme polo tres, eh? Tive no que deixar fora, espero que non mo rouben. Joder, espero que non mo rouben. Pero que é ridículo e aparte van te pillar. Que va, tío, xa teño unha historia que ayuda. Escoita, eh? Hola, son Swan. Swan Rivera, como Albert. Son estudante de intercambio. Quero ser informático, pero pago os meus estudos traballando en eventos. ¿Eh? Oh, espero que non vexo tú. ¡Sí! ¡Sí, sí! Tres minutos. ¿Ti por que levas un micro? Vou presentar un premio. Non me fodas. Sí, 3 minutos. Vas presentar un premio? Sí. Moita merda, tío! Kilos, montes, moreas de merda, pilla toda a sida, tío! Pedro, atravesaches moreas de bostas para isto, para este momento, tío! ¡Pedro! Con todos vostedes, Peter Brandt. Ay, Pedro é moi gracioso. Moi gracioso. De pequeno sempre sabía como facerme rir. Sempre. E non é nada rancoroso. Eu quero caerlle ben. De verdade, son moi fan. Veixo todos os seus shows. Convidar a estrelas americanas para luego... Hostia, este non o digo. Por favor, que penoso. Más ben serían os Goya de Hacendado. Sí, bueno, premio o mellor guión. E agora daré o premio a algún guionista, sí, a algún flipao que quere ganar cartos a feixes. Non hai moitos guionistas aquí, verdade? No, seguro que non. Porque se houbera máis guionistas, as películas galegas non serían tan malas. Home, por favor, sempre son xa. Si, xa, poñedlle un nombre que se entenda, cona, Bueno, sí, e os nomeados son... Puta vida, joder. Os mestres Mateo son unha merda, son un postureo. Deberían ser mestres postureo, e xa está. Non o tomes tan a peito, non, xa, que eu, Pedro, é que temos que levalo a casa. Xa. Pero que vou aquí como un can, non teño equilibrio. Vais a cachola, que non nos van pillar? A xente dos Goya. Chegade xustos para a cea. No, eu non quero cear, non teño fame. Como que non queres cear? Pero Pedro, que eu sei que nesas galas comese fatal. A verdade que sí, Facundo, que... Cominche. No, Facundo, no domino non se come. Daquela pudinche.
Emilia, ti crees un pouquiño ovos rotos, eh? Faltalle de todo. E de sal, de picante. Humor, quen vai a mañar a situación, alternativa e acción do superheroe de ficción. Peter Brandon, se a comedia vas cambiar, crear unha revolución, prepárate para loitar e acadar a tua misión. Peter Brandon, Peter Brandon.